Sí, pero iría, a ver. Bueno, pues estamos todos pendientes de ti. Veña, bueno, en relación coas declaracións feitas polo ministro de Fomento esta mañán relativas ao levantamento da cláusula dos 3,5 millóns de viaxeiros na estación de Santiago, era algo falado con anterioridade e coherente con todas as actuacións que ven desenvolvendo o Ministerio nos últimos meses. Por un lado, a encarga do proxecto de execución, que xa está redactado en este momento. Por outro lado, a dotación presupostaria para os orzamentos do ano 2021, 22 e 23 de 30 millóns de euros para a construción desa estación do AVE, e agora faltaba a última parte, que é formalizalo probablemente a través dunha adenda ou dun convenio novo, levantando esa cláusula e, polo tanto, abrindo o tempo para licitar a construción da nova estación, que en principio o objetivo é que empecen as obras no 2021 e que este concluída no 2023. Por tanto, é unha noticia esperada, pero non por eso deixa de ser menos boa ni menos importante. Vale.
Moi bo día a todos, moitas grazas por asistir. Estamos aquí ca Cámara de Comercio para presentar os gañadores do Premio Manuel Beiras deste ano. Creo que é un premio moi necesario, o que lle hai que agradecer tanto ás empresas como o xurado, como as entidades participantes, organizantes, a súa implicación nun premio sen dotación económica ao final. As empresas, as 42 que se presentaron por dedicar as súas propostas e motivalas, tendo en conta que é un premio meramente honorífico, o xurado, porque a pesar diso, lle dedica sempre unha exhaustiva documentación, razoamento e tamén sorpreso de cales serán as súas propostas de gañadoras, porque nunca é fácil escoller a 3 de entre, bueno, neste caso 42, que implica que, por lo tanto, deixar excluídas a 39. 39 empresas das cales prácticamente todas tiñan unha proposta sólida, ao menos na súa categoría, ben de incorporación, ben de uso continuado, e ademais este ano que incorporábamos tamén a categoría de empresa con unha comunicación innovadora. Por iso me gustaría reiterar tanto as grazas a todas as empresas que se presentan como o xurado pola súa deliberación. Este ano final da deliberación escollimos 3 empresas, dúas que comparten certo ámbito e unha quizáis inesperada, pero creo que necesario. Creo que o xurado tomou unha moi boa decisión. En nova incorporación o galego foi elexida a revista Pincha, que realizou un gran traballo por dinamizar o galego no que é o ámbito informático, nos seus propios segmento de comunicación. Consideramos que tivo un excelente traballo. En canto ao uso continuado, foi escollida a empresa Dina Hosting polo xurado pola súa, xa neste caso, dedicación durante moitísimos anos non só por si mesma, senón tamén a dar soporte a outras empresas para permitir o acceso á rede con unha comunicación de calidade e o ofrecemento tamén dos seus servizos cunha comunicación galego de calidade. A que digo que pode resultar igual máis sorprendente, en canto que eliximos a 2 empresas electrónicas moi relacionadas ca innovación, e, sin embargo, en empresas con unha comunicación innovadora, creo que o xurado tomou unha decisión moi inteligente elixindo a unha empresa tradicional que é Mocasín. Foi elixida, neste caso, porque, a pesar de ser unha tenda de tipo tradicional, de zapatería, atópase no medio dun Sanche, onde é unha semente para plantar o galego nunha zona que ao principio alguén podría considerar que non é propicia. E ademais faino cunha comunicación moi considerada, moi atrevida e moi cuidada. Por iso, a min gustaríame destacar que calquera tipo de empresa, sendo cal sexa o seu ámbito de negocio, sendo cal sexa o seu tamaño, non é necesario un departamento de comunicación para traballar e usar o galego con asiduidade e con calidade. Realmente eu creo que é algo que permite a estas empresas achegarse ao seu público, tanto o público de fora, que ao final ven aquí a compartir a nosa cultura con eles mesmos, como o propio público de aquí, que é o público, na súa maioría galego falante, ou incluso non sendo, que participa e lle agrada ter disponible ter a comunicación en galego. Eu creo que realmente sempre suma que unha empresa teña a capacidade para comunicar en galego, que sempre suma ter eses recursos disponibles e sempre lle dá uns recursos comunicativos non só desde o punto de vista lingüístico, senón tamén desde o punto de vista cultural, e que nunca supón replegarse, senón todo o contrario, compartir, achegar cultura desde o ramo que sexa con zapatos, sexa internet, sexa cal sexa o ámbito da empresa. Eu creo que é unha mensaxe moi boa que lanzan tanto as empresas que fixeron as súas candidaturas como o propio xurado na súa selección. Por iso realmente quero agradecerlle
O xurado o tempo que tomou na meditación de todas as categorías e tamén as empresas por facer a súa presentación e a motivación da súa presentación. Se queres engadir... Sí, bueno, coincido con todo o expresado polo concelleiro e como engadidura ou como engado simplemente anotar que bueno, pues, celebramos un premio que en sí mesmo, isto é unha consideración moi persoal, é unha anomalía, porque estamos celebrando algo que non, estamos premiando, mellor dito, algo que non é o normal, que non é o natural, non? Descoñezo se existe, pero resultame pois eso, non creo que en outros países do noso ámbito europeo pois se premie o uso da lingua natural de cada sitio, non creo que en Alemania exista un premio por utilizar o alemán para as súas empresas, non? Entón, bueno, pois isto que é algo que xa levamos 20 anos, 21 anos celebrando, bueno, pois ao final a reflexión invita a pensar en isto, de que realmente estamos premiando a alguén por utilizar o que debería de ser o natural e o normal sin ningún tipo de problema. Pero, bueno, esta é a anomalía do noso país, non? Celebramos o Día das Letras Galegas e o facemos feriado, que pode ter outras connotacións que sí que existen en países onde o seu idioma non representa un problema de dicotomía, nin de enfrentamento, nin de dúbida, pero eu personalmente considero unha anomalía que neste noso país teñamos que estar, pois eso, incentivando con premios o uso do que debería ser algo normal e natural nas nosas transaccións e na nosa vida cotidiana. Dito isto, creo que esta convocatoria si ten un elemento importante a destacar que o comentaban, bueno, as persoas que levan o peso específico da organización na deliberación do xurado, e é que a participación foi alta, moi alta, 41 empresas, e que unha boa parte delas non foi preciso, como outros anos, pois motivalas para que participasen, senón que, bueno, pois comeza a haber un interés pois eso, elevado por, bueno, pois participar, por ser premiados, como tú ben comentabas, nun premio que ademais non ten dotación económica, non? Entón, salientamos o anómalo, destacamos o que poñemos en valor o que debería de ser normal, pero, bueno, entendemos que é preciso seguir mantendo este tipo de convocatorias e de iniciativas que tamén para min teñen outro elemento fundamental, levan un nome que non é por acaso, e resalta pois aquelas figuras, neste caso singularizado no nome de don Manuel Beiras, aquelas figuras que, bueno, pois que en tempos menos florecentes ou máis difíciles aparentemente, porque eu tamén teño outra teoría que non sei que sería mellor en canto a comparativa do uso do noso idioma, non? Pero, bueno, pois que tuveron un comportamento valente, coherente, exemplar, e por eso tamén os singularizamos. E pouco máis que engadir, creo que o xurado, como ben decías, tomou o seu tempo e fai un traballo cada vez, ou polo menos nas que eu levo participando, moi riguroso, moi serio, e non é nada fácil de entre 42 candidaturas escoller as que son premiadas en cada categoría, e, bueno, creo que se vai perfilando co paso dos anos, pois eso, incluso coas modificacións que se levan feito nas bases, o que, ao meu xuicio, otorga unha significación, singulariza unha actividade e un proceder dunha actividade empresarial louvable e que cada vez ten, ao meu xuicio, maior prestixio. Eu creo que se unha función cumplen os premios Beiras, pois eso, é otorgar prestixio ás persoas e ás empresas que teñen no seu acervo ter sido concedido esta distinción. Estou moi de acordo con iso. Pero, ademais, eu creo que, ainda que é certo que é especial ter que dedicar uns premios lingüísticos
Ao final, en políticas de promoción pública que realizan a veces as administracións en colaboración con outras entidades ou entre algún tipo de asociación, moitas veces tamén se trata de promocionar a normalidade, no sentido de os ministerios incluso de cultura, por exemplo, André Molgó, cando fixo toda a súa proxección da cultura francesa, en la que moi seleccionadamente, en realidade proxetamos unha idea do que queremos que debe ser a cultura, pero tamén moi especialmente se debe ter o cuidado que quizáis non hubo nese momento en Francia de permitirlle a calquera persoa, a todas as comunidades, expresar que sexan tidas en conta. Polo tanto, dar esa dedicación, incluso esa que temos aquí, de promocionar o noso é necesario, e tamén a vez amosa a forza que en sí mesmo ten o galego, é a necesidade que sentimos de darlle a relevancia que consideramos que debe ter. Por tanto, ainda que sí que é certo que hai unha discrepancia aí, non deixa de ser tamén unha amosa do cariño e da potencia cultural que sigue tendo, e tamén o uso que lle dan estas empresas amosa que realmente o uso do galego só pode sumar, e que a práctica lingüística destas empresas se corresponde cas necesidades que realmente teñen os seus clientes que existen, que están aí. Sinceramente, solo resta dar parabéns aos premiados por ter feito ese traballo comunicativo, por que existan esas empresas e o que nos permite a nós tamén premiar esas conductas. Realmente eu creo que se van manter estes premios aínda moitos máis anos, e o que van a constituir estas empresas son precisamente esa cabeza visible de todo o conxunto de empresas que existen no conxunto de Galicia, que se esforzan cada día por facer unha comunicación non só en galego, senón tamén unha comunicación de calidade en galego. Por iso quero parabenizar as 3 empresas gañadoras e as 42 empresas que se presentaron en xeral. Moitas grazas. Non sei se hai alguna pregunta de periodistas, non? Está todo moi claro. Pois é certo. Faltoume dicir que hoxe ás 8 da tarde no Teatro Principal se celebran os premios Manuel Beiras. Poden seguir o evento nas canles de YouTube do Concello, do Departamento de Lingua Galega de Compostela, desde a propia web dos premios, que é premiosmanuelbeiras.gal. Moitas grazas.